O acceso a Sanxenxo por Vinquiño está sendo obxecto dunha reforma que implicará o traslado desta caseta de turismo. Coas melloras que xa están en marcha, ese punto de información situarase aquí, neste espazo que en breve vai ser ocupado por unha isleta. Eso leva aparellado consigo un tema de unhas medidas de seguridade, como é un paso de peóns que vamos a poñer aquí, unha marquesina por nenos do colexio que vamos a poñer aquí nesta acera que dá suficiente, vamos a mover os contenedores para arriba, en definitiva vai quedar unha entrada aquí perfecta tanto para este centro comercial como para a gasolinera, e no lado esquerdo habrá uns aparcamentos, 3 aparcamentos normales e un aparcamento para minusválidos, e aquí poñeremos a oficina de información turística. Todas as inversións que fagamos en ese sentido, mellora da seguridade vial e tamén potenciación do turismo, creo que son fundamentales. A actuación terá un custo de 40.000 euros, o que despois ya verá que sumar o que coste a instalación da futura caseta de turismo. A intención do goberno local é que a Xunta tamén se implique no financiamento do futuro punto de información. Creo que sí, xa estaba en disposición ano pasado, pero estamos pendentes, como decía, duns trámites administrativos, e a caseta poñerase despois, e non creo, ojalá, que estea a tempo para este verán, pero eso non é o importante é que se poña, que se cambie, porque a que temos ahora mismo está no sentido contrario, está para a salida da cidade, e o que queremos é poñela nunha zona tal. O mellor o que facemos, mentes non temos a oficina nova, pois é a que temos aí, que se estaba utilizando, poñela neste lado, non? Se o tempo vai permitindo, as obras estarán rematadas antes de que remate este mesmo mes.